Benvidos a Desafía a tua memoria. Hoxe contoche unha historia. Nun recuncho da Costa da Morte, fronte ao océano, existe unha pedra moi especial. Chámanlle a Pedra dos Namorados. Hai moitos anos, cando os homes destas terras marchaban ao mar, as despedidas podían durar meses, incluso anos. E os que quedaban na terra tían unha maneira de dicir: aquí estou agardándote. Cando chegaba a noite, algunhas mulleres prendían unha fogueira na costa. Dende o mar, aquela pequena luz podía verse ao lonxe. E para quen navegaba na escuridade, aquela fogueira significaba moito máis que lume. Significaba que alguén o estaba agardando na casa. Cando os namorados estaban xuntos, tamén acudían á pedra. Cun martelo e un cincel gravaban neles os seus nomes. Querían que o seu amor quedase ali para sempre, porque o mar podía levar unha persoa moi lonxe, pero non tiña por que levar o seu recordo. E así, pouco a pouco, a pedra foi se enchendo de nomes, datas e promesas de amor. Algúns deses nomes levan ali máis de 100 anos, e quizáis esa sexa a parte máis bonita desta historia, porque cando hoxe miramos a Pedra dos Namorados, non vemos simplemente unha rocha, vemos as pegadas de persoas que amaron, que se despediron e que agardaron. E din que, cando cae a noite sobre a Costa da Morte, aínda podes imaginar unha pequena fogueira acesa fronte ao océano, unha luz agardando por alguén que regrese, porque o amor pode marchar co mar, pero sempre precisa unha luz que lle indique o camiño de volta.